O Pazo de Goiáns acolleu esta mañá unha xornada de convivencia como peche o programa Ludieduca que promove a Asamblea Local de Cruz Vermella de Boiro e Gealsa en 8 colexios de Boiro e a Pobra. Preto de 200 rapaces de terceiro de primaria participaron neste programa de educación en valores que acadou xa a súa 12ª edición. O Ludieduca é un proxecto de educación en valores que se leva a cabo en 8 centros educativos, 6 de Boiro e 2 de Pobra, vale, desde fai 12 anos. Este proxecto está financiado por a empresa Gealsa e o que se fai en sesións que vamos ao cole cada mes e traballamos diversidade, traballamos medio ambiente, traballamos digamos, educación en valores todo. A igualdade, a inclusión ou a conservación do medio natural conforman boa parte da programación destas sesións mensuais, nas que os escolares teñen oportunidade de incorporar estes valores á súa formación. E é verdade que estamos moi satisfeitos de como evoluciona este programa, porque vemos que cada vez máis os nenos e nenas son máis conscientes de que deben de coidar este mundo no que vivimos, de que hai moitos perigos nas TIC, de que teñen que ser máis solidarios. Ese é, ao fin e ao cabo, a pretensión deste programa, educar en valores, acompañar nos colexios a esa educación máis reglada para dar outro tipo de formación que creemos que é necesario na sociedade. Durante a xornada de clausura, os participantes desenvolveron diversos xogos e actividades lúdicas e procedeuse ao fallo do concurso de debuxo sobre medio ambiente con Rogelio Santos como xuíz de excepción.